que está ben, digamos, polo xenérico e filosófico a respecto das accións da Consellería de Industria, pero neste exacto momento hai 101 persoas seguindo esta comisión. Están pendentes do que vostede vai a contestar hoxe aquí, porque antes de que cheguen as festas do Nadal teñen unha carta de despedimento, non saben se van a cobrar antes do Nadal ou a partir do 10 de xaneiro e levan facendo garda diante de Freiremar varios días. Hai moitas mulleres e homes, pero fundamentalmente esta é unha empresa con grande emprego femenino, que levan máis de 20 anos fileteando peixe en unha nave, que, ademais, as novas instalacións foron construídas con cartos públicos, cartos de todos os galegos e galegas a través dunha subvención, e que hoxe, pois, efectivamente, están na rúa. Freiremar decía na súa páxina web, na presentación que escribía o propio presidente da empresa, que un grande grupo empresarial consolidado gracias a unha trayectoria ascendente baseada na pasión polo noso traballo e un afán de superación permanente que goberna o noso rumbo desde fai 30 anos. Pero este crecemento constante non sería posible sin o empeño da equipa profesional que honrome en presidir. Están as letras textuais do presidente da empresa. Cal é a realidade a día de hoxe? Que vai a total desaparición da cidade de Vigo, ou seja, de Galiza, de todo o que ten que ver con frigorífico e coa planta transformadora. E soamente ficará unha pequena representación da delegación comercial. É dicir, Freiremar pecha en Galiza de xeito completo. Esta é a realidade, non a que vostede nos pintaba antes de emprendemento, innovación, esos anuncios que vemos nos xornais dun señor que lle sale unha leituga da cabeza. Non. A realidade é esta. É dicir, hoxe hai 101 persoas máis na rúa agardando polas respostas do goberno galego. Por iso, hoxe, dende o grupo do BNG, pedímosles que sexa concreto. Que accións desenvolveron vostede diante deste ERE extintivo? Que accións desenvolveron, dado que esta é unha empresa que recibiu cuantiosas subvencións públicas da Consellería que vostede hoxe aquí representa? Queremos saber se todas esas axudas foron liquidadas. Queremos tamén saber se vostedes van a agilizar todos os trámites para que as mulleres e homes que hoxe están na rúa cobren antes dos 10 de xaneiro. Porque, dígolle unha cousa, hoxe pola mañá estábamos ali cos traballadores e traballadoras e moitas nos decían unha realidade, que eran o único soldo que entraba na casa, porque moitos dos seus homes xa estaban no paro, por certo, entre comillas, despedidos do naval. Esa é a realidade, non a que nos pintou fai 10 minutos, non esos datos macroeconómicos, non estamos ao final do túnel, non hai luces. A verdade é que hai moi poucas luces que colgar no árbol navideño para as persoas que traballaban en Freiremar. Entón, eu hoxe simplemente quero falar por boca dos traballadores e traballadoras que queren saber que é o que fixo o goberno galego, que o goberno que a representa e que vai a facer no futuro. E por que a esta empresa, que sabemos que está vendendo os dereitos de pesca de varios dos seus barcos, que sí que ten activos, que sí que ten patrimonio, se lle permite que queden sin indemnización e que non vayan a cobrar nada estes traballadores e traballadoras? É claramente unha injustiza. Non me conteste, por favor, con ningún tipo de filosofía sobre o emprendemento e os investimentos e a innovación, sino que contésteme de forma concreta a respecto das accións que desenvolveron e as que van a desenvolver. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Adán. Para responder ten a palabra o señor Berea. Gracias, señoría. Como vostede ben explicaba, e permítame iniciar con unha breve descripción da empresa, Freiremar é un dos máis potentes grupos